Que é unha idea? Entre a sospeita do carbono en plena Vía Láctea, como fai contacto coa túa curiosidade? Poñamos puntos suspensivos, logo 2 puntos. De onde ven? A que neuronas vai? Dirán que todo nace do ventre dun astro morto, pero unha idea ábrese paso por este verso. Oxalá de repente un río, como esas colisións de altas enerxías baixo lagoas mentais de Europa, ata esta costa fractal fin ou principio terrae. A idea muta a linguaxe, matemática ou non. Ven bailar eureka comigo o iris negro da singularidade. Ao punto azul pálido e a punta, dar coa idea igual a dar coa palabra. Espiral logarítmica, zoom dunha galaxia ao teu puño. Estamos a vernos, escribirnos, cantarnos dende fora. Unha cabeza universal de negra orbítanos dende 1946. Perplexa, nai primeira, corpo que levita, corpus negra. Non concibe outra rebelión que non sexa a da mente. E se estamos no mesmo lenzo, desafiantes, sen sombreiro e con ideas. A pintora eclipsada, mais a precisa xeometría que irradia, mais a cabeza, mente ou sexa corpo, mais ti que ves todo iso, incluso a min, neste cuarto propio, amarelo de maio. Dime, de que depende ser ou non significados en vida? A perspectiva será cosmonauta ou non será, ter diante unha cabeza para facer voar a nosa. A sétima estrela das Pléiades, hoxe invisible, é parte dunha constelación que muta noutras. Ofrecín a miña cabeza ao teu escafander, ó Valentina, ó Alvariño, ó Zendal, fillas de algas, travestis inversas, coa sorpresa da ciencia a agrelar no tentáculo. Constelándoos, crin facer visible a idea, esa fam fractal. Arte e poema teñen algo de nai soa paríndolle fillos a ciencia. Pero que sei eu? Así se desordena un cosmos, con sintaxe. They should have sent a poet. Hai entropía neste verso que, dexeando, volve a vida e volve en chamas. E se estamos na mesma páxina, na mesma interface, ti, biface lendo isto e a vez quen o escribe, dans toutes les langues that emigrate, que tal pasarmos páxina? Tes diante a aboa da especie pintando un disco vermello na cova hai 30.000 anos, perdendo de vista o disco dourado da Voyager. É a que irá de cabeza á lúa, ese paso monumental para a humanidade. Tes diante un ramo vermello, un puñal de antenas, castros e ouros contidos nunha man sapiens e a man de robot que aloumiñará o teu avó. O home infindo da etiqueta de Mondariz, bebendo auga fresca en dedos de perovskiña. Hai pasos violentos entre unha estrela e outra, como entre unha idea e outra mellor. E se estamos na mesma conta áurea, no mesmo canto, as namoradas, entre enerxía escura e un mantel de flores, canta este algoritmo. Dragonfly out in the sun, you know what I mean. Stars when you shine, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life. Bailaremos remuiños, bailaremos remuiños. La na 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 ra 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 ra.
Hai unha lonxitude de onda no teu pelo que me trae de cabeza, negra. Idea, casco, pube, montaña, corazón ou astronomía nova, sinapses a libro aberto, unha descuberta. A ciencia explota en poema. O poema hibrida en ti que leras isto, cos pés na horta e a cabeza nas estrelas.